Nos agora volvemos a casa de Aurita, en Mondoñedo, esa veciña octoxenaria que ten 3 cociñas na casa e que está cunha muller que ama tanto o seu traballo que é capaz de tinguir as unllas a xogo co pelo da súa entrevistada. Hola de novo, Alba. Hola, Bea. Moi boa tarde. Aquí sigo con Aurita, que estamos probando a cociña. A ver, Aurita, que estamos facendo agora? Estamos facendo chocolate. Ti usas as 3 cociñas que tes na casa? Utilizas as 3? Utilizo as 3, depende do que me faiga falta. Temos Unhas que- máis rápido, outras máis tranquilas, depende do que sea. Vale, agora fixemos o chocolate. Temos que probalo, non? Digo eu. Claro. A ver, imos botalo Isto aquí. se fixo, nada máis que Se non é para probalo, a ver, imos alá. Ten boa pinta, Nótase que fixen eu, Aurita. fixo, que logo non sabe nin remexeno. Ti estás farta de mí esta tarde, a que sí? Queres que me vayas a para o que ganda aí para o plato? No, que te vayas non, pero dixache que te querías quedar comigo. Se te queres quedar comigo, Teño que poñerme as pilas, digo eu. Digo eu que sí. A ver, imos probar o chocolate. E a torta, que fixemos tamén unha torta no forno que quedou estupenda. A ver, apagamos a cociña e imos as dúas para ali. Veña, imos coller aquí a merenda. A ver se non me corto. Vale, imos. Colles? Non, aí, collo eu ahorita. Por unha cousa que fago na tarde. Ainda fixache máis. Que máis Polo fixen? menos intentache. Iso o importante, É o importante. o importante é a vontade, a que sí? Eso, o Di que importante é sí. intentalo. Intentalo, a ver, imos probar, a ver. Vou colocar aquí a torta. Ten boa pinta, Nótase que fixo Aurita. Porque eu... A ver. Isto por aquí. Aurita, vai quedar unha merenda maravillosa. Vasme invitar máis veces a túa casa ou non? Cando queiras. Ai, non me digas iso que... A ver, onde vas agora? Que vas coller? Porque aquí hai dentro e fora. Que colles? Que colles aí? Pois collo cousas. A ver, Aurita, vou ir botando o chocolate, vale? Parecesche? A ver se non alí. Ten boa pinta isto, Juan e Bea, estades vendo a boa pinta que ten isto? Sí, desgrazadamente estámolo a ver porque non podemos catalo. Pero traerá tupper, non te preocupes. Que boa pinta. Esa merenda, esa merenda, Alba. Vaime botar da casa. Eu quero ir a casa de Aurita tamén. Pregúntalle se me convida. A ver, que dis? Que estás dicindo? Está Nada, preguntando, Bea, se te convidas a túa casa. convídovos a todos, pero vide xuntos Genial. non, por tiempo. Home, con 3 cociñas. Vale, a ver. Con 3 cociñas, di Bea. A Marcial xo invitei varias veces, mas Ah, aí sí. mira ti. Viñeron ou non? Non deron chegado. Non Tan chegado. comprometidos. A ver, imos probar a torta esta maravillosa. Mira, o chocolate botei no ben agora, non? Tamén caro che costou. Que sorte. Mas pobo. Caro che costou, O chocolate, mandoulle. mirade que ainda non chega á boca. Non era po chocolate, non? No. A ver, bueno. Unha cousa que tiña que facer, que era botar o chocolate, e fixen mal. A ver. Pero, cantos... Cando vai estás rematar de cortando? facer esta torta? Bueno, pois si chega millor. Pois cando a coman, Juan, cando a coman. No, porque Alba non Temos fixo que comela, Juan, a É ver. igual, non se pode... A ver, non se pode ser super Un momento, reporteira e por super favor. cociñera ao Senta tempo. aquí. Claro, a ver, non pode ser todo a ver. Exactamente, non se pode ser perfecta ti en todo, senta aquí Alba. comigo. Está me dando algo, a ver, veña, imos. Tía grande, eu a pequena. Nin servilletas temos este Vale. pouco que eu quero Que chocolate, que boa Imos pinta. probala, veña. Eu quero mollar aí tamén. Porque... A ver, imos. Bueno, tú tamén axudache algo. Eu que fixen? Algo. Lei. Facelo mal. Intentache. A ver, veña, Intentache. colla a torta aí. Ten moita falta. A ver, veña, proba. A ver as caras, a ver as caras. Que? Non sei se está conforme, Aurita. Está bo, Está maravilloso. Invita aquí a Juan e a Bea para que veñan a probala. Dixo a un Espera un momento. Todos a un tempo, todos xuntos dixo que non. Todos xuntos non. Deixa comer, claro que sí. Un momento. Ela invítavos a vir. No, coa comida na boca non fala. Moi ben. Moi ben, moi educada, Aurita. Invito vos. Xa Tendes que vir. Nos quedamos aquí co chocolate e coa torta. Que sorte tes, Alba, que Caben sorte. 30 personas para comer.
Todo é que me avisedes, que eu faigo comida para... Muy Ahorita ben. fai comida para todos. Aquí vos espera ahorita, veña. Avisaremos. Grazas, Alba. Raciñas, boa pinta. Que Acaba de boa decir ahorita que ten a casa pinta. preparada para 30 persoas Sí, para comer. dixo. Normal que teña 3 Imos cociñas, facer poucas unha me lista. parecen. Imos Claro. facer unha lista cos convidados, con Así. esas 30 persoas. Ah, espérate que está, non Que sei pasa que aí? le hai no público.